Bo día, moitas grazas por vir a esta rolda de prensa que convoca o BNG con motivo de ter transcurrido xa o primeiro ano de mandato do goberno da Marea Atlántica na Coruña. Dicirvos que esta rolda de prensa non é só unha valoración, non vai ser só unha valoración que fai o BNG, senón que a valoración que vamos a facer hoxe pública foi participada e foi compartida cos movementos sociais da Coruña a través dunha asamblea dun encontro aberto que tivemos o pasado luns ás 8 da tarde no Salón de Actos do edificio sindical, onde, bueno, pois veu moita xente de sectores sociais que se están vendo afectados, que proviñan xa de loitas e de situacións conflictivas do anterior mandato do goberno do Partido Popular e que aínda continúan pois hoxe en día con situacións conflictivas. Entón, toda esta xente participou, así como outros veciños e veciñas individualmente que participaron na asamblea e nos deron opinións que, efectivamente, tamén achegamos ao que eran as propias valoracións que tiña realizado a militancia do BNG a través da asamblea. Entón, pois, un pouco como metodoloxía, iso que saibades que a valoración que hoxe deamos non é propiamente a dirección ou a Asamblea Local do BNG, sino que está enriquecida coas aportacións de colectivos sociais e persoas individuais que se achegaron ás nosas reunións. En segundo lugar, dicir, para contextualizar tamén a valoración que posteriormente fará a Avia, que, como sabedes, en un ano, despois das eleccións, o BNG, logo de terse reunido coa Marea Atlántica, pois decidiu dar o voto afirmativo á investidura de Xulio Ferreiro como alcalde da Coruña. Fixémolo sobre dúas premisas. A primeira delas era o convencemento de que éramos forzas políticas distintas desde un punto de vista ideolóxico. O Bloque Nacionalista Galego é unha organización da esquerda soberanista, a Marea Atlántica non o é, e iso implica que hai diferentes visións no que se refire á estrutura do Estado, pero tamén no que se refire á política social e á política económica desde o punto de vista que, para o Bloque Nacionalista Galego, a situación de dependencia, a situación de falta de plena autonomía do noso país ten unha incidencia directa nas condicións de vida das traballadoras, dos traballadores e das maiorías sociais en xeral, e se non se parte da premisa de que a dependencia é unha causa fundamental, a falta de soberanía é unha causa fundamental dos nosos problemas, pois a maneira de acometer a política social e económica é evidentemente distinta. Isto, dicimos que eran dos elementos que tiñamos tamén sobre a mesa a hora de falar coa Marea Atlántica e de votar na investidura. A segunda premisa, que aínda sendo forzas políticas diferentes, nos entendíamos que había vontade de articular marcos nos que se puidese dar unha alternativa ao Partido Popular. E iso foi o que nos levou, efectivamente, a dar o noso voto favorable á Marea Atlántica. Voto favorable que, como ben explicamos no seu momento, tampouco era un voto en branco, perdón, un cheque en branco, sino que, nos xa nese momento puxemos sobre a mesa que a nosa portavoz no grupo municipal ia estar vixiante de que se cumpriran os compromisos programáticos que nos considerábamos xustos para a nosa cidade, e en función deso non habería, como dicíamos, ese cheque en branco, sino que o Bloque Nacionalista Galego votaría sí ou non as accións do goberno en función de se estas fosen coincidentes co noso programa e coas demandas sociais maioritarias ou as demandas que nós consideráramos xustas na nosa cidade. Chegado a este punto, pois transcurrido xa un ano de goberno, que podemos dicir? Desde a organización, desde o Bloque Nacionalista Galego, creo que un primeiro titular que podemos dar é que o goberno da Marea Atlántica neste primeiro ano é un goberno que non ten ningunha mala palabra, pero que tampouco ten ningunha boa acción. É dicir, consideramos que en moitos aspectos é un fiasco que se pode, e eu vou simplificar, a nivel xenérico en tres aspectos que despois Avia desgranará moito máis polo miúdo. Eu quero facer fincapé nun elemento que ademais foi para eles
pois moi relevante na campaña electoral, que era a transparencia e a participación cidadá. Entón, non o que podemos dicir a día de hoxe, plenamente contrastado, e que neste primeiro ano de goberno non se reformou o Regulamento Orgánico de Participación Cidadá. E o Regulamento Orgánico de Participación Cidadá, hai que dicilo, é un regulamento aprobado na época de Francisco Vázquez, é dicir, o marco normativo fundamental, o único marco normativo que ten este goberno para facilitar, para promover ou para vehiculizar a participación cidadá é o Regulamento Orgánico aprobado hai 11 anos polo goberno de Francisco Vázquez. Un regulamento feito á medida da Coruña máis cascosa e que nos trouxe onde estamos agora e nacido do veto aos movimentos sociais. Eu simplemente darei un dato e ademais que un dato que entendemos moi relevante no momento no que a cidade da Coruña está, ademais, no top de cidades con desempregados, con máis de 20.000 desempregados na última enquisa de poboación activa. E é que no Consello Social Coruñés, existe un veto a unha organización sindical, por exemplo, que ten a categorización legal de organización sindical máis representativa. É dicir, nun foro onde se poden implementar ou dar orientacións a nivel de emprego, pois faltan un axente social que é fundamental, que é ni máis ni menos que a segunda forza sindical no tecido industrial e no mundo laboral na nosa comarca. Por lo tanto, entendemos que, pois, bueno, para simplificar o que significa este regulamento, creemos que é un fracaso que non se teña reformado isto neste ano de mandato. Despois, pretender non reformar o Regulamento Orgánico de Participación Cidadá e facer procesos participativos como dillo ti ou como da porta aberta parecenos sinxelamente unha fraude, porque insistimos, a participación hai que comezala non desde o tellado, hai que comezala desde a base, desde os alicerces, e os bons alicerces e a boa base para regular a participación é iniciar polo marco que a vai a regular e non por experimentos que teñen, bueno, un resultado máis que dubidoso e que, ademais, como sabedes, teñen un coste elevadísimo. E outro elemento máis da fraude nestas políticas participativas pois é que, finalmente, nos enteiráramos de cal era o obxectivo real dos procesos participativos, tanto do dillo ti como da porta aberta, que resulta que non era escoitar a xente e dotar de canles para que a veciñanza puidese participar, senón que parece ser que era desordenar o movimento veciñal e desarticular o que nesa desafortunada palestra en Barcelona que deu o asesor do alcalde se chamou os frentes de oposición. É dicir, aquí partese de unha análise por parte do goberno municipal e a análise é que hai unha determinada parte do movimento social que non é afecto ao seu réximen, digámoslo así, asociacións de veciños, movimentos sociais contra os desafiuzamentos, etc., etc. Entón, eso pasa a denominarse frente de oposición. E entón o seguinte paso é vamos a desordenar ese frente de oposición, vamos a desordenar o que socialmente non nos gusta. E para iso implementan estes procesos, este dillo ti, esta porta aberta, que, como dicimos, non é para escoitar. E eu xa o teño dito en algunha ocasión, nesta mesma sala, creo que con vos diante, temos claro que eses procesos non eran para escoitar a xente, e un elemento fundamental que nos sirve de proba é que, simultaneamente, a algunha reunión destes procesos do dillo ti, se estaba pola porta de atrás, con nocturnidade, con alevosía e sin ninguna transparencia, querendo cambiar o calendario fiscal. E nos preguntámonos como pode ser que, se se quere escoitar a xente e se se quere participar as decisións do goberno coa xente, non se lle pregunte a xente nesas reunións nas que se reúnen con veciñas e veciños, miren ustedes, que lles parece cambiar o calendario fiscal e que o IBI se pase a pagar uns meses antes. Deso non se falaba en absoluto. Aquí do que se falaba é de outro tipo de cousas, pero non do sustancial, non das decisións que lle afectan a xente, decisións gobernativas que afectan aos bolsillos e a economía da xente. Por lo tanto, entendemos que a nivel participativo
pois este goberno non fixo en absoluto os deberes. E, ademais, indicar que hai non só que xa non se fixera procesos participativos ou transparencia ou se puxeran mecanismos de participación, sino que, ademais de non poñerse, ademais de ser fraudulentos, o que rezuman é un enorme sectarismo. E desde o BNG, como xa nos a compañeira fixo no Avia, no propio pleno, pois dicir que desde unha institución como un goberno dunha cidade, eu creo que hai que demostrar, ademais de responsabilidade e ademais de talante, hai que demostrar respeto polos centos de persoas que desinteresadamente veñen traballando desde os tempos da clandestinidade, antes desta democracia formal na que vivimos, no movimento veciñal. Creo que unha falta de respeto falar de que as asociacións veciñais están cooptadas e este tipo de cousas que, desde logo, non axudan á participación. Nós non temos ningún problema en que se fomente a participación, pero o fomento da participación ten que ser tamén en base ao respeto dos marcos de participación que xa existen. E aí entendemos que non se fixo nada en absoluto, e o que se fixo, como dicimos, foi para mal. Utilizar máis de 100.000 euros de diñeiro público para pretender desordenar o movimento veciñal e para facer un barrido de orcos, se me permite a expresión, parecenos desproporcionado no económico e moi desproporcionado e moi falto de tacto e de educación. E con respecto a outro elemento no que quería exemplificar que nada se fixo é o da remunicipalización de servicios públicos. Outro titular, onde dice Diego. A gran promesa diluída como un terrón de azucre neste primeiro ano de goberno. E mirade, non é nin sequera que se intentara e que non atopasen unha fórmula xurídica para facelo. É que nin sequera o intentaron. Houve reunións. Nunha das primeiras reunións que o BNG mantivo coa Marea Atlántica, nestas reunións nas que se estaba valorando o sentido do noso voto, foi un dos elementos que se puxo enriba da mesa, a importancia de recuperar servicios, que, por outra parte, era, como dicimos, unha promesa estrela deles no seu programa electoral. E nos dicíamolo desde o convencemento de que a externalización de servicios públicos, primeiro, é unha fonte inesgotable de precariedade para as traballadoras e os traballadores que están prestando servicios en contratas públicas, en servicios públicos subcontratados, e, en segundo lugar, non é unha garantía de eficiencia no servicio. E iso vémolo todos os días. Pois ben, hai dous exemplos aquí clarísimos de que nada se fixo. O primeiro é a problemática que foi levada a pleno por parte da nosa concelleira de Avia do servicio de atención ao público dos museos científicos. Aquí, nesta contrata, rematou e o 1 de decembro de 2014 prorrogouse hasta o mes de abril de 2017 ou ben ata que saíra un novo prego de cláusulas técnicas e administrativas. Desde o BNG se lle deu alternativa ao goberno municipal, se lle deu unha idea, se lle deron ideas, se debatiu, e era recuperar ese servicio, facelo novamente público, tal e como a propia Marea Atlántica tiña levado no seu programa de remunicipalización de servicios. E, ademais, facíase fincapé nun elemento. É un sector enormemente precarizado e é un sector con moitos problemas laborais. Hai máis de 20 sentencias condenatorias no servicio de atención ao público dos museos científicos, tanto por vulneración de dereitos fundamentais como por impago de salarios e incumprimentos salariais. O propio prego de condicións técnicas recolle a posibilidade de que se poida rescatar o servicio por ese tipo de incumprimentos. Pois, aínda vindo no propio prego esa posibilidade, o goberno municipal o único que dixo no pleno a este respecto foi: la remunicipalización hai que hacerla con sentidiño. É dicir, eso é un exemplo de que non se quere facer nada, de que non hai vontade de facer nada. Porque cando ti plantexas a remunicipalizar servicios e a única resposta que se te dá
é a mesura, hai que ter mesura e hai que ter sentidiño, ou realmente o que se está dicindo é que non hai vontade en absoluto de modificar nada nese punto, pese a ter sido unha promesa electoral. E o último elemento é o da hora. Como xa se dixo nunha vez no pleno, no escano cidadá, unha persoa que foi a falar con respecto a esta problemática dicía que sabedes que na hora ten habido 10 despidos. Se despediu a 10 persoas no proceso de cambio de unha contrata a outra, pese a que esas 10 persoas estaban incluídas no anexo de persoal, especificadas individualmente no anexo de persoal que rexían as condicións, no prego de condicións técnicas e administrativas. Pois, como ben se dixo nese pleno, no escano cidadá, estas 10 persoas despedidas da hora foron as primeiras víctimas da subida da marea. Inequívocamente. Hai unha situación na que unha remunicipalización do servicio, como se ten feito noutros concellos, podía ter garantido a pervivencia deses postos de traballo, pero neste caso a remunicipalización deu o traste con 10 postos de traballo, deu o traste con 10 familias e, bueno, novamente atrincheirándose nas dificultades técnicas e no sentidiño por parte do goberno municipal. Entón, nos claro que hai que ter moi en conta as previsións técnicas, as previsións xurídicas e hai que ter responsabilidade e sentido a hora da xestión. Pero o principal é ter vontade política. Se un goberno ten vontade política, pode facer as cousas que levan no seu programa. Se un goberno non ten vontade política, pois non vai facer nada. E nestes tres puntos que acabo de plantexar e que creo que simplifica moi ben o primeiro ano de goberno, pois entendemos que non podemos estar en modo algún satisfeitos. Eu, pola miña banda, agora, para desgranar un pouco máis por temáticas, eu vou ceder a palabra a miña compañeira Avia Beira, que é a concelleira que temos aquí no Concello e que, bueno, simplemente para exemplificar o que supuxo o seu traballo neste ano, pois aquí o tenes, de unha maneira gráfica, con moita diferencia a concelleira que máis iniciativas ten presentado no pleno neste ano. Esta é a nosa valoración tamén do traballo que realizou e que vemos realizando o BNG neste ano. 186 iniciativas que superan con creces a do resto de grupos municipais. Por lo tanto, pois entendemos que, bueno, temos un traballo que nos respalda. Estas iniciativas non son iniciativas que teñan caído do ceo, sino que son iniciativas que todas elas proveñen dun traballo previo no que pois a xente do grupo municipal vai aos barrios, patea aos barrios, fala coa xente e precisamente desas conversas é do que saen despois estas iniciativas que o BNG leva a pleno. Por lo tanto, pois, dando os parabéns tamén a Avia por este traballo inxente neste ano, cedo agora a ela a palabra. Ben, pois agradecemos eu tamén que estexades hoxe nesta rolda, sabendo que eso que onte, bueno, o resto dos grupos fixeron a súa valoración, non? Nos tamén queremos facer pública esa valoración froito desa asamblea verde que tivemos a luz, non? Poderíamos resumir un pouco o noso estado a respecto deste primeiro ano de mandato en que este goberno municipal, de momento, neste primeiro ano non cumpriu coas expectativas de cambio que semellaba que ia traer, non? E como xa dixen en máis ocasións, para o noso punto de vista non se tomaron decisións importantes nin valentes para transformar a cidade e para mellorar as condicións de vida diaria das coruñesas e dos coruñeses, non? Por lo tanto, faltou valentía e faltou acción, non? Podo desgranar un pouco, non? A nivel programático, que eu creo que, digamos, o referente obxectivo no que nos podemos apoiar para facer todas as nosas valoracións. Podo desgranar un pouco os incumprimentos que nos entendemos que son graves
do programa da Marea Atlántica, sobre todo tendo en conta que hai moito, e tamén o teño dito públicamente, non é a primeira vez que o digo, tendo en conta que moitos destes puntos do programa electoral podían levarse a cabo sin necesidade de levar estas decisións a pleno e sin necesidade de orzamento, non? Vou poñer exemplos e eu creo que se pode entender perfectamente, non? Primeiro punto do programa electoral, radicalidade democrática. Ben, dentro dese punto falábase de transparencia, de publicación de decretos de alcaldía, de publicación de decretos da Xunta de Goberno local, etc., etc., non se teñen publicado ningún deses decretos. Os contratos menores publicáronse algúns últimamente, sobre todo despois do tema da polémica na Deputación, pero o certo é que non se está cumprindo neste punto no seu programa electoral, é algo objetivo, non é máis que entrar na página web do Concello. En temas de participación, nos entendemos, non só o que dixo David, non froito tamén un pouco do novo contexto que se abre a raíz das declaracións de Iago, sino que para nós o que non se está facendo en tema de participación é darlle a xente mecanismos para participar na toma de decisións, porque non é única e exclusivamente ter canles para queixarse, sino ter canles para participar na toma de decisións nos asuntos municipais, non nos asuntos públicos. E iso non se están habilitando eses mecanismos. E tampouco sabemos se van a habilitar porque efectivamente non se está afrontando a reforma do Regulamento Orgánico de Participación Cidadá, onde deberían de figurar todas esas cuestións, non? Cuestións como o tema de referéndums veciñais non parece que haxa ninguna intención tampouco de leválos a cabo. Podemos falar do tema da compra da Solana, como se anunciou de repente esa compra dese espazo sin consultarlo a ninguén, sin consultarlo a xente, nin mesmo os veciños e veciñas da Cidade Vella afectados directamente por ese espazo, por exemplo, non? E que vemos que, por exemplo, pois non están de acordo con esa compra, sino que exixen que a autoridade portuaria o ceda gratuitamente ao Concello, non? Podemos falar do modelo territorial e urbano, outra parte do programa, na que se fala reiteradamente de mudar o pexón e non se está levando a cabo ningunha medida previa ao que podería ir a pleno posteriormente. Non hai medidas para modificar o pexón, podemos falar na cuestión da Torre de Hércules, de protección da Torre de Hércules, podemos falar do tema da desafección das veciñas e veciños do ofimático, que tampouco se está producindo e segue manifestándose na Ponte del Viña venres tras venres, non? Podemos falar do tema dos desafiuzamentos, como vimos que se aprobou unha moción en pleno en novembro do ano pasado para crear unha comisión especial para atender casos de desafiuzamentos, porque se siguen producindo na nosa cidade. E vemos como esa moción pois non lle importa ao goberno municipal porque non quere levala pois a cabo, non? Cumprir con esa moción e convocar esa comisión, na que, por certo, se nomea especificamente que é unha comisión na que participaría o tecido social da nosa cidade, non se ten ninguna intención de convocar, non? Podemos falar de medio ambiente, protección animal, non? Como a protección animal, efectivamente, nós non temos nada que dicir, porque aí está cumprido o que aparecía no programa, pero en tema de medio ambiente podemos falar do tema de Nostián, no que non sabemos que vai facer este goberno municipal con Nostián, nin coa xestión de residuos sólidos urbanos, non? Ademais, nun momento no que no país, no que en Galiza, pois están xurdindo iniciativas novas de xestión de residuos sólidos urbanos. Aquí non sabemos que se vai facer. E así yo dixen a concelleira, porque a pesar de que haxa unha parte do tema de Nostián judicializada, que iso é algo obxectivo, o que non sabemos é que plan ten este goberno municipal nese sentido, non? E algo importante que afecta a vida diaria da xente e o medio ambiente da nosa cidade, non? O tema de áreas naturalizadas, non? Vemos como as poucas obras que houve na cidade neste último ano nada novo baixo o sol, quer dizer, non hai novos espazos verdes, non hai nesas novas rúas que están reformadas, non hai máis verde, non? Ese verde que precisa a nosa cidade.
En tema de mobilidade, eu creo que aquí é onde se concentran os maiores incumprimentos do goberno, non? Reordenación das liñas de buses, nada. E é unha das cuestións que non ten que ir a pleno, que non precisa de apoio da oposición, que non precisa de orzamento, etc. E é unha prioridade que si modificaría e transformaría a mobilidade na nosa cidade. Fiscalización da compañía de tranvías. Foi unha cuestión que se falou especificamente nas conversas previas á investidura do señor Ferreiro do Concello da Coruña e nada se está facendo en fiscalización da compañía de tranvías. Maiores espazos para peóns e bicis tampouco se está vendo. Aparcadoiros disuasorios, home, estamos vendo en peóns e bicis, o único que vimos foi a cuestión de Alfonso Molina, que ni sequera depende desta administración. En tema de aparcamentos disuasorios, está inaugurado un que está absolutamente baleiro, que nin conexións con buses ten, non? En tema da hora, xa dixo David, non se remunicipalizou, pero non só iso, senón que tampouco está funcionando correctamente o servizo, non? E que non se cumpriu cos dereitos laborais das persoas que teñen que ser subrogadas. En xustiza e cohesión social tamén hai incumprimentos importantes ao noso xuízo. Podemos falar do tema do plan de inclusión social, que nos puxemos especificamente en riba da mesa de cara á negociación dos orzamentos e non hai no orzamento ningún só peso para o plan de inclusión social. No tema da mesa, falase tamén no programa electoral da Marea dunha mesa de diálogo civil, que eso non costaría tampouco nada e tampouco se executou. En temas de mocidade, estamos vendo como a mocidade está diluída nunha concellería de participación e non se está facendo nada neste sentido, non? Noutro punto, que é o modelo económico enerxético, nós tamén entendemos que hai graves incumprimentos. Podemos falar do comercio de proximidade e de mercados municipais. Preguntamos no último pleno ao señor Lema que ia facer para levar a cabo políticas de implementación e de transformación do comercio na nosa cidade e vimos como se nos contestaba que basicamente iba a haber campañas de publicidade, cousa que xa tiñamos nos 4 anos anteriores. Ninguna soa medida nova, nada de imaginación para traballar neste sentido, non? En temas de mercados municipais, fracasou a intención de levar adiante unha nova ordenanza, pero que se deixou aí a cuestión. O sea, esta é a importancia que tiña a modificación da ordenanza. Home, entendemos todas as dificultades. Nos creo que fomos propositivos e que actuamos en consecuencia cando foi todo o proceso de modificación da ordenanza de mercados. Agora, como fracasou, xa non se volveu a retomar. Entón, nos entendemos que si está no programa será para cumprilo. Entón, eu creo que se ten que reintentar iso. E así yo transmitín o propio concelleiro. Non nos podemos rendir, teremos que chegar a un consenso e teremos que chegar a aprobar esa nova ordenanza, non? Para revitalizar os mercados municipais. El emprego xuvenil, nada tampouco, que tamén estaba no programa electoral. Únicamente se aprobou unha moción tamén por iniciativa do BNG para, digamos, que o Concello da Coruña tivese un plan de emprego xuvenil, pero non se está levando nada a cabo. Non hai un plan de emprego xuvenil. E non sabemos tampouco en que proceso, si teñen pensado, pois, facer algo neste sentido. Desde logo hai unha moción aprobada, deberían de levar a cabo iso non só pola moción, senón porque tamén o levan no programa. Entón, bueno, a ver, ampliar servizos de conciliación, tampouco se ampliaron servizos de conciliación na nosa cidade, pese a que se sacou novamente a concurso o servizo de canguraxe na nosa cidade. Medidas de rehabilitación enerxética tampouco hai nada nos orzamentos. Podemos falar da incorporación de criterios sociais ou de cláusulas sociais nos contratos municipais e non sei que xeramos facer unha valoración nese sentido, porque é certo que se aprobaron as instruccións, pero o que é certo é que nos contratos que se van sacando
única e exclusivamente aparecen como criterios de execución os criterios sociais, é dicir, quen vigila despois que durante a execución dos contratos se cumpra con esas cláusulas sociais. Nos entendemos que ten que ir nas cláusulas e naquilo que puntúa. E entón, que sexan as empresas realmente pois que cumpren cos dereitos laborais, etc., que poida acceder aos servizos do Concello, non? E despois, en cuestión de banca ética, por rematar co punto do modelo económico enerxético, nada, non se fixo nada a respecto de banca ética. De feito, quen ten agora mesmo, quen é, digamos, o banco que ten a débeda do Concello da Coruña, nin é unha banca ética, nin é unha banca que non execute desafiuzamentos, etc., non? Estamos moi lonxe de chegar a iso, non? De que a banca ética sexa a que este máis presente na política económica do Concello da Coruña. E para rematar, en cultura e ensino, levaban un plan municipal de lectura e un plan municipal de bibliotecas, que nos entendemos que tampouco non llevemos motivo a que se retrasase estes plans. E máis, non é que non só non lle vexamos a argumentación a que se retrasase, é que vemos un incumprimento grave, que é que por primeira vez en moitos anos na nosa cidade se reduciron horarios nas bibliotecas municipais. Entón non sei que lectura nin que bibliotecas se pretenden potenciar cando se están reducindo efectivamente horas en bibliotecas tan importantes na nosa cidade como a biblioteca de estudos locais, non? E por rematar, escolas municipais, nin aumento de prazas, nin tampouco aumento de escolas municipais na nosa cidade. No orzamento tampouco se recolle ninguna soa nova escola municipal, non? E despois, en tema de xestión cultural sostible, que tamén estaba no programa da Marea, entendemos que tampouco se está facendo unha xestión cultural axeitada, porque, en primeiro lugar, non se está deixando a moitas asociacións culturais levar a cabo a súa propia actividade. Podemos falar do tema do espazo público, como non se lle contesta ao asociacionismo da nosa cidade se pode ocupar ou non o espazo público da nosa cidade para facer actividade. A Coruña é unha cidade moi viva, é unha cidade que tendía a ocupar o asociacionismo, a ocupar o espazo público e a facer moita actividade, e agora mesmo hai un problema nese sentido porque non se contesta as solicitudes de espazo público e hai moitas asociacións que están deixando de facer actividade cultural por esa causa. E despois podemos falar tamén dunha cuestión. Estamos vendo que non hai xestión tampouco cultural na nosa cidade e que non hai o que se come todo os cartos e a actividade son as festas novamente, non? Entón, tampouco se lle deixa facer as asociacións ou, digamos, se lle deixa nunha situación de limbo ou de inseguridade, non? A hora de facer as súas actividades, porque tampouco hai programación propia e a programación que hai é única e exclusivamente limitada ás festas, non? E nos entendemos que estas cuestións teñen que mudar. E como teño dito pois públicamente, obviamente quedan 3 anos de mandato, nós estamos aquí como forza política diferenciada e coa nosa liña diferenciada, porque para eso somos unha forza diferenciada, estamos aquí para exixir que cumpran co programa, para nós tamén, obviamente, tentar levar a cabo iniciativas que vayan en coherencia con o noso programa electoral, pero obviamente estamos para fiscalizar, e a nosa obriga, non é só o noso deber, sino a nosa obriga, e por eso tamén queremos deixar patente eses incumprimentos e ese cambio que nos entendemos que certamente neste ano non se cumpriu, non? Non sei se tens alguna pregunta, sei que foi moi longo, pero é un ano inteiro. Que local podías colocar despois deste ano? A ver, non é o local de só, o goberno municipal e desde logo, non vou poñer un número, pero si desde logo que necesita mellorar e todas as cuestións que sinalamos, non? Facíades referencia ao tema da hora. Creo que sería posible, ou, bueno, ahora xa non sei se pode, a
a municipalización do servizo, porque non se fixo en principio porque o coste do que lle teñía que dar a profesionaria ou a xudicataria en principio iba a ser moi alto. Non sei se credes vos que sí que realmente podría haber sido posible. Desde logo, había que estudar as posibilidades. Nos entendemos que nin iso se fixo. Entón, claro, vamos a ver, os gobernos están para tomar decisións, non? E, evidentemente, as asesorías xurídicas e todo o que ten o Concello por dentro están para asesorar, pero, desde logo, eu creo que se tiña que ter estudado esa remunicipalización. Entendemos que non se fixo. E o que é máis grave é que, unha vez adxudicada ahora, finalmente, a empresa que inicialmente gañara, se volveron a incurrir en cuestións como o tema dos incumprimentos laborais. Entón, eu creo que se debía de ter estudado, e creo que tamén nas campañas electorais, é unha reflexión que fago un pouco particular, o que non se pode, permítase a expresión, botar a lingua a facer. É dicir, imos facer, imos cumprir con isto, co outro e co demais alá, que se vai facer remunicipalizar o divino e o humano, e que logo a primeira de cambio, ou a segunda de cambio, ou a terceira de cambio, nin intentos haxa, e máis, o que se fai é marear a perdiz, porque cada vez que este grupo municipal propón ou solicita que se remunicipalice un servizo por causas máis que justificadas, se diga que non, que claro, que a lei, que tal, pero que están intentando buscar un mecanismo. Eu xa, a última vez que preguntei por isto, xa lle preguntei á Concelleira de Facenda especificamente que mecanismos ou como se estaba estudando iso. Porque non te digas que estás estudando se non o tes pensado facer. Oiga, pois saia vostede diante do seu electorado e dígalle, mira, dixemos que vamos a remunicipalizar, pero non imos facer nada. Entón, eu creo que hai que ser sinceros nas campañas electorais e hai que prometer o que se pode cumprir tamén. E o digo como unha reflexión xeral, non só nesta campaña electoral, sino noutras e noutros sentidos. Eu apuntaría que neste tipo de, precisamente nesta temática da hora, en xeral, das remunicipalizacións, primeiro, como dixen antes, hai que ter vontade política. E se un ten vontade política no Concello, se buscan, hai uns servicios xurídicos e se buscan os mecanismos xurídicos para poder facer as cousas. O problema é cando non hai vontade política e entón esa falta de vontade política se quere disfrazar ou se lle quere dar un barniz e que técnicamente non é posible. Miren, señores e señoras da Marea, se técnicamente ustedes xa sabían que non era posible, por que o puxeron no programa electoral? Para min é a grandísima fraude deste ano de mandato. Porque, bueno, xurídicamente teño a miña opinión, pero como non estamos no xulgado, pois non a vou dar, porque tampouco procede, pero eu creo que xurídicamente ten unha saída. Pero en calquera caso, non vamos a judicializar esta cuestión. Se trata primeiro da vontade política. É dicir, se houbera vontade, e logo xurídica ou técnicamente é tumbado por un tribunal ou por unha resolución ou por un informe técnico, sería outra cousa, pero que nin eso houbo, non se deu esa ocasión, non se deu esa oportunidade. Directamente optouse por non acudir a esa vía e entendemos que, bueno, é un fraude ao electorado e é un fraude ao electorado que non é unha cuestión banal e abstracta que se diga, bueno, non, é un incumprimento, pero non, é un incumprimento que está tendo consecuencias en familias que perderon os seus postos de traballo, no caso dos despedidos agora que estaban no anexo de persoal identificados e que non foron subrogados pola empresa adxudicataria, e no caso de outras contratas, pois estamos falando de persoas que están tendo unhas condicións laborais pois que non son lóxicas, que non son de recibo e que un colectivo de persoas que está realizando traballos nun servicio de titularidade pública, o que se pretende e ao que se debe de aspirar é a que teñan un emprego de calidad. Entón, o principal é eso, non houve vontade política. Que organizacións que participaron na asamblea así, para axudarvos a facer esta valoración
do lugar. A ver, como queres. Houbo un movimento veciñal da cidade, sen particularizar tampouco en ningún. Houbo veciñas e veciños do climático, houbo xente do sindicalismo tamén, persoas tamén traballadoras das subcontratas, concho, non me sei a palabra, por exemplificar un pouco. Migrantes, e xente que non coñecíamos de nada, basicamente. E xente do mundo do deporte. Tamén xente do deporte e xente que non coñecíamos de nada, verdad? Xente que simplemente, viu o da asamblea nas redes e acudiu. Traballadores do polígono da Grela. Sí, exacto. Nos falamos tamén da mobilidade, da dificultade de ir en coche ao polígono da Grela, que se tarda máis tempo en aparcar o coche no polígono da Grela que chegar ali desde os seus domicilios, por exemplo, das circunstancias. Xente tamén do sector do telemarketing da Coruña, sector que sabedes que ten unha incidencia moi grande na cidade e que, pois, bueno, está sempre coa espada de Damocles da deslocalización e da perda de postos de traballo. A ver, todo isto foi o que fixeron mal. Algo ben? Bueno, a ver, a mí non me doen prendas tampouco dicilo e naquelas cuestións que nos... bueno, sempre o digo, nunca dixemos non porque non, nin sí porque sí. É dicir, as cuestións que eu non tive problema en manifestar o meu apoio ao alcalde cando se negou a acudir a actos religiosos porque entendeu perfectamente que o seu deber era ser neutral nese sentido e que a separación entre Igrexa e Estado ten que ser real. Un tema de o cambio de placas, ainda que é certo que non se poden atribuir todo o mérito diso, porque realmente foi unha decisión tomada polo bipartito. Non sei, o tema a cancelación da feira taurina, a min tamén, obviamente, foi algo que me satisfaceu, pero, a ver, son cuestións, digamos, ou a apertura da xunta de goberno local aos membros da oposición. Nós non vamos negar ese tipo de decisións. O que votamos en falta, efectivamente, son decisións valentes, acción que transforme a cidade, que transforme as condicións de vida diaria da xente da nosa cidade, non das coruñesas dos coruñeses, que para nós, pois, caramba, non é unha cousa, para eso estamos, non? No Concello, para eso estamos para gobernar e además para tomar decisións diferentes e radicalmente diferentes. Para eso apoiamos o señor Negredo, decisións radicalmente diferentes as que se tomaron ata agora. Entón, señor alcalde. Non dixete Negreira. Ferreiro. Ai, non dixete Negreira. Saiu Negreira. Ah, por iso xa decía Ferreiro. Pois dime, non, nada que ver, non, perdón. Que fixeron ben? A política de xestos. A política de xestos fana fabulosamente, pero logo a política real é outra cousa. A política non son xestos, a política son tamén xestos. Claro, son tamén xestos, pero a política non é só os xestos e o marketing. A política é resolver os problemas da xente. E claro, podemos ter unha política de xestos fabulosa, pero a realidade é que neste ano, hasta o ultimísimo minuto, orzamentos do PP. Eso sí, os xestos, un 10. Pero claro, despois está a política real, a de resolver os problemas ás veciñas e aos veciños. E aí onde, bueno, pois, teñen que estudiar. Non sei que lle pareceu que o alcalde viaxase en coche oficial ao partido do Celta Deportivo en Vigo. Sinceramente, eu non lle dou ninguna importancia a iso. Non deixa de... Sí? Podes discrepar aquí en público, ¿no? Eu non me vou a pronunciar. empate.
Eu teria ido igual unha bancada normal, pero bueno, eso eu son moi persoal nesas cousas. Tamén me parece que, quer dizer, a política de xestos ten este problema, que logo o único que se está en riba de cada cousa que faz. Entón, bueno, é unha consecuencia de só tomar decisións xestuais, que cando o mellor a xuizo de alguén te desvías desa suposta maneira de facer, venche todo o mundo en riba, venche de volta. Unha reflexión que deixo. Para mañana una redacción sobre eso.